Queríamoslo facer polas boas, queríamos facer convidando a todo o mundo e coa ilusión de que viñera todo o mundo a votar. Como espazo público, todos deberíamos ter acceso a empregalo. Fai relativamente pouco, había carpas na rúa do paseo pois do partido político Vox ou de algunha asociación. Como fai calquera outra persoa que quere humildemente poñer unha carpiña, unha mesa durante unhas poucas horas, un día, un domingo a mañá, que xa ves tú a quen molestamos un domingo a mañá. Xa se me adiantou, unha das funcionarias que me atendeu, que iba a ser denegado. Que iba a ser completamente denegado. E non sei se Iván, se nos pode resumir un pouquiño que se aduce. Si polo exposto, pois propónse denegar ao que a autorización de ocupación de dominio público notifique o interesado e isto é lo que hai. E pois nós non entendimos esta denegación. Igual que les consideran que vamos ter un poder de convocatoria enorme. Vai ser unha mesa electoral que nin nas mesas electorales de verdade. E hai leis que están moi por riba dunha providencia do alcalde de Ourense. Nos favorece o dereito, pois, recurrir, non? Esta resolución e presentar un recurso potestativo de reposición para pedirlle ao concelleiro Fran Lorenzo pois que reconsidere a súa posición porque non está correctamente motivada. Pero en calquer caso eu tiño moitas ganas de saber a motivación en base a cal nos denegaron a ocupación do espazo público. Por que Vox sí e eu que non? O vindeiro 24 de maio en Ouqué saímos á rúa para facer unhas falsas eleccións, Iván. Unhas falsas eleccións. Eleccións, Dios mío. Eleccións, que palabra, non? Que nos desperta por dentro. Pois o 24 de maio do 2026 empezará a conta atrás para as eleccións municipais. Quedará xusto un ano, porque, según a legislación, as eleccións municipais son o terceiro ou cuarto. Son cada 4 anos. Sempre é un domingo determinado de maio, o terceiro ou cuarto. Temos ese debate porque un dos compañeros do que casa o ano que ven e parecía que iba a ser ese fin de semana, resulta que non, que poderemos celebrar a boda tranquilamente, non? Unha vez pasadas as eleccións, efectivamente. E este 24 de maio, como digo, vamos a ir á rúa, vamos a estar en 3 puntos da cidade para que vos, todos e todas vos, poidades emitir a vosa opinión sobre quen quereríades de alcalde de Ourense, alcaldesa, presidindo, pois entrando todas as mañás hasta a casa do Concello para dirixir todas as mañás. As dos domingos tamén, para dirixir esta nosa cidade de Ourense. Claro, nós queríamoslo facer polas boas, invitando a todo o mundo, de feito, querendo, incluso desexando ou imaginando que todo o mundo viría a votar, ainda que xa con maior ou menor implicación. Te imaginas de conseguimos máis participación que nas eleccións de verdade? Sería, en determinadas eleccións ata igual é fácil. Pero nestas non o sei, as municipais a xente vota moito. Pero, evidentemente, é unha coña, gustaríanos ter unha participación alta para evidentemente, isto non vai ter categoría de enquisa, non pode ser. É que, a ver, no fondo non podemos pagar unha enquisa en condicións. Quero dicir, podíamos inventala como fan outros, pero preferimos ter unha base para inventala, ¿no? Entón, aí se... Se os días seguintes, de repente, hai unha enquisa publicada en Ouqué en base aos resultados, pois, bueno... Infouquecnia. Sería un medio máis que inventa enquisas, tampouco sería ninguna novidade. Non, pero, bueno, isto é en parte un xogo, en parte un evento presencial que nos dá ilusión facer, nos fai ilusión facer, e, pois, un desexo de palpar un pouco como están os ánimos de cara a unhas próximas eleccións municipais. E como decíamos, tomarlle o pulso á cidade. Que é unha cousa un pouco, porque normalmente cando dices que alguén lle toma o pulso a alguén, non respira. Tomalle o pulso. Porque está un pouco para saber se vive, ¿no? É un pouco turbio tomarlle o pulso á cidade, de repente vas colles a alguén pola calle, todo ben. Todo a cidade vive, respira. Eso que faremos ese domingo 24. Queríamoslo facer polas boas, queríamos facer convidando a todo o mundo e coa ilusión de que viñera todo o mundo a votar, aínda que non fixese ningún tipo de entrevista connosco, pero que todo Dios se sentira interpelado para expresar a súa opinión. Pero unha vez máis, con a Iglesia hemos topado. Topamos co Concello de Ourense. Topamos coa maquinaria administrativa da Concellería de Urbanismo, do Concelleiro de Urbanismo actual, non? Actual, don Lorenzo. Don Fran Lorenzo. Fran Lorenzo, que ten, moitos alcumes, pero neste momento non hai por que decir ningún. Creo que xa todo o mundo ten na súa cabeza. Bueno, eu vou poñer un novo, el denegador. El denegador, El denegador, por qué? Porque nós fixemos unha solicitude pasado 22 de abril con certa antelación, seguro que sería necesario que fora máis, pero a verdad que a idea non nos veu hai tanto. De feito, veu nunha pequena reunión que tuvemos a principios de abril para facer este pequeno evento, non? E fixemos unha solicitude xenérica
como fai calquera outra persoa que quere humildemente poñer unha carpiña, unha mesa durante unhas poucas horas un día, un domingo a mañá, que xa ves tú a quen molestamos un domingo a mañá. Seguro que hai moitos domingos pola mañá que a xente que nos estea vendo ten visto carpas en mesas informativas pola Rúa do Paseo, no Parque de San Lázaro ou noutros puntos da cidade de asociacións, partidos políticos, empresas, campañas a veces que hai municipais tamén, ¿no? Decir, o espazo público urbano evidentemente de todos, e como espazo público todos deberíamos ter acceso a empregalo, aínda que iso supoña, como tamén me parece lóxico, o pago dunha taxa polo tempo que estás ocupando un espazo que é de todos, non? Eu descoñecedor deste procedimento, consulteino con persoas, con persoas dos partidos políticos que o fan como rutina, fan campañas dos partidos e queren leválas á rúa, como eses, como decías tú, asociacións, entidades, e facendo estas pesquisas eu decateme de que era unha cousa relativamente fácil e que o custe era relativamente barato, quer decir, que non é unha taxa que lle sexa imposible pagar a ninguén, porque efectivamente moitas asociacións que o fan, pois son asociacións que non teñen tampouco, e que é unha taxa que ten que ser unha cousa testimonial e as persoas corresponderá axeitar o sitio no que están, cuidalo e recoller e deixar todo como estaba, que somos persoas cívicas. Evidentemente non podemos impedir o libre tránsito ás persoas pola rúa, non podemos molestar a ninguén, como parece lóxico, non? En calquera situación similar, pois non se trata diso, sino de que nos deixaran, de feito, un espazo moi reducido. Contame tú, Iván, porque fuches quen fixeche a primeira solicitude, que era exactamente o que lle solicitábamos ao Concello, non? Basicamente, a nosa intención era facer 3 puntos electorais, 3 mesas electorais, emulando un pouquiño, porque nós somos xente aficionada á política, que nos gustan estar movidas, xa o sabedes desde os inicios do que, e que nos molaba decir, vamos a facer 3 mesas electorais e que a xente veña a votar, facer unhas papeletas, e ímolo facer de outra maneira, pero a solicitud inicial era colocar 3 carpas, 3 pérgolas que todos temos en mente como é unha pérgola de grande, neste caso eran 3 metros por 3 metros, ou seja, era un cuadrado pequeno relativamente, unha mesiña e unha urna. Non hai máis. Papeletas, vir xente, tal, un comentario, votar, unha entrevista de rúa que son como facemos nós, contidos para redes sociais e tal, e listo. En 3 zonas, unha a Ponte Romana, onde se teñen colocado 1000 carpas e unha para facer aí, porque é un sitio onde pasa moitísima xente. Do lado da Ponte estamos falando. Do lado da Ponte, efectivamente, onde está o Pico Loco, todos eses restaurantes. Que ali, a xente que coñece perfectamente a Ponte Romana do lado da Ponte sabe que hai espazo abondo para poñer unha pérgola de 3x3 e que eso non limite nin impida o libre tránsito das persoas. Pasan andando, pasan cans, pasan quen sexa. E a outra zona sería a esquina do Telepizza, do Bar Joma, onde está o colexio tamén o Santo Ángel, ali no Couto, no núcleo máis ou menos do Couto, e outra zona tamén por moi transitada, e a terceira sería a Praza Bispo Cesario, que é a zona da Alameda, por riba da Parada de Bus, xa cara á zona bella, non? A intención era esa, facer de 10 a 2, que seguirá sendo, e de outra maneira, ese evento, ocupando, ocupa unha pérgola, e tendo cuidado, como ben dis, de non impedirlle a ninguén que un domingo a mañá pasee por onde queira pasear, que non somos quen para facer nada así, nin te está plantexado desa maneira. É importante que quede claro que ao final é un procedimento normal, habitual, un procedimento administrativo, unha solicitude que se lle fai ao Concello e que todos os cidadáns teñen dereito a facer este tipo de solicitudes, non é a primeira seguro que lles chegou ao urbanismo destas características, e porque como todos os que paseamos pola cidade de Ourense temos ollos, pois tampouco debe ser a primeira que efectivamente conceden, non? Non, en absoluto. Fai relativamente pouco, había carpas na Rúa do Paseo pois do Partido Político Vox ou de algunha asociación, non falamos de cuestións do municipio, non? Do consistorio, nin de actividades organizadas polo Concello, sino de entidades externas. Por exemplo, temos visto do Bloque e tal, que se pode entender que son partidos da corporación que teñen o dereito tamén e tal. Non, xente de fora, Vox, partidos que non teñen representación ningunha, e outras entidades, 1001, que todos temos visto ese tipo de postos de informativos ou participativos ou que sexa. Pois, unha vez feita esta solicitude, tardaron, eu vin que como que se demoraba, tiña interese en saber xa como se resolvía para poder facer a promoción de todo este evento, e chamei a urbanismo. E antes de que se notificara a resolución do expediente e o informe tamén que vai complementando esa notificación, pois xa se me adiantou, unha das funcionarias que me atendeu, que iba a ser denegado. Que iba a ser completamente denegado esta solicitude. Non sei se, Iván, se nos pode resumir un pouquiño que se aduce
que se aduce para... Temos que dicir, por aclarar, que no momento en que tú chamas a urbanismo e se lle informa de que se nos vai a denegar a solicitude, eu propoño ya que o meu compañeiro presentar unha ampliación, non? Que é algo que tamén completamente legal en todos os procedementos administrativos. Neste caso é unha solicitude que iniciamos nós como interesados para ocupar temporalmente durante apenas 4 horas o espazo público sin molestar a ninguén. Entón, tendo medo de que os seus argumentos pues tivesen que ver con que eles sospeitasen que isto pudiera ser algún tipo de campaña promocional comercial ou que foramos poñer un punto de venda ou que fose unha actividade con un carácter pois eso, empresarial, pois tratamos de presentar un escrito complementario á solicitude inicial, poñéndonos a disposición do Concello de maneira que nos priorizamos a realización da actividade e estamos dispostos a que o Concello efectivamente nos diga, pois, oye, non pode ser de 3x3, ten que ser apenas unha mesa informativa, ou o espazo que debedes ocupar debe ser menor, ou a mellor estas 3 localizacións que propoñedes non son axeitadas porque hai un evento nunha ou porque non hai espazo suficiente, e estábamos abertos a que o Concello nos propuxera alternativas de maneira que a actividade se pudese levar a cabo. Se non era da maneira ideal que nós tiñamos imaginado na cabeza, pois polo menos cunhos postos adaptados ás peticións lexítimas que poida ter o Concello. Sí. E presentamos un documento, tamén polo rexistro, onde precisamente nos poñamos a súa disposición explicándoles que non se trataba de ninguna actividade comercial, senón de participación cidadá, de participación pública, onde queríamos recoller as opinións da xente, que non íbamos a promocionar ningún produto, a facer venda de ningún tipo de produto e que, polo tanto, pois entendíamos que non había ningún conflito entre o obxectivo da nosa actividade e o interese xeral que poida defender e que debe defender o Concello de Ourense. Este escrito complementario que se solicitou que se engadise o expediente da solicitude inicial non foi tido en conta na resolución que finalmente notificaron e efectivamente pois notificásenos a resolución con un informe xurídico, neste caso do Concello, acompañado dun informe xurídico, témolo por aquí, verdad? Sí. Aquí este é o informe, esta notificación. Na notificación, basicamente, pois vista a proposta formulada polo instrutor do procedemento, neste caso, pois denegar a produción ou que pois a autorización de ocupación de dominio público neses 3 lugares que comentaba aquí o compañeiro Iván. Dábase orde de que se notifique o interesado e dicir a nós e resolvese, pois, obviamente, coa posibilidade de que recurramos en reposición, porque é unha resolución que pon fin á vía administrativa, entón, solamente temos a posibilidade pola vía administrativa, sin ter que recorrer a xurisdicción contenciosa administrativa, de pedirlle, neste caso, o Concelleiro Delegado de Urbanismo, Fran Lorenzo, que é quen asina esta denegación, quen propón ademais que se denegue esta solicitude, pois pedirlle que reconsidere en base a unha serie de argumentos que nos entendemos que nos beneficia e que nos favorece e que ademais entendemos que nos protexe a lei neste caso, pois que reconsidere a súa posición e a súa denegación. E así fixemos, pero bueno, se queres comentamos o informe xurídico, porque me parece que... Sí, o que tú consideres. Que é clave. No informe xurídico, basicamente, se nos di que os bens do dominio público están preferentemente destinados ao uso común xeral, é dicir, que é o que corresponde a todos os cidadáns por igual, pois pasear pola rúa, pois aparcar o coche, que iso tamén é un uso relativamente privativo do espazo público, pero bueno, ímolo deixar aí, pero que iso non impide que se poida realizar outro tipo de actividades no espazo urbano, no espazo público urbano, que pasa que temos que solicitar ese permiso ao Concello, esa autorización, e pois a veces pois hai que pagar unha serie de taxas, o cal nos parece completamente normal. Que é o que nos sinala no informe xurídico para xustificar a negativa ou a denegación desa autorización? Bueno, pois en primeiro lugar que hai, no caso que nos ocupa, hai unha providencia que eu descoñecíamos moita xente, do alcalde presidente, do señor Pérez Jácome, do 10 de abril de 2024, unha providencia persoal do alcalde que facía referencia ás limitacións que el consideraba que debía ter o Concello de Ourense con respecto á cesión de uso do espazo público. Que é unha providencia? Unha orden. É unha orden... Sí, para unha resolución que fai o alcalde, ¿no? Digamos, como... Non é unha ordenanza? Non, porque as ordenanzas deben pasar por pleno. Ajá. Non? As ordenanzas son tamén ordes, digamos, é o máis parecido
que é un regulamento a nivel formal, pero que sería unha lei municipal, entre moitas comiñas, sí. Pero eso ten que aprobarse no pleno, non? Correcto. Sin embargo, pois hai providencias que son tamén actos administrativos que poden corresponder ao propio alcalde, como por exemplo instruccións internas ao funcionariado sobre criterios políticos que deben seguir a hora de tomar determinadas decisións, que é algo perfectamente lexítimo. Pois en base a esta providencia de abril de 2024, na que o alcalde Pérez Jácome limitaba ou daba instruccións ao funcionariado de urbanismo para limitar a cesión de uso do espazo público e esta providencia indica que únicamente, leo textualmente aquí, se autorizarán este tipo de ocupacións do espazo público para actividades concretas organizadas polo Concello de Ourense ou por cuestións motivadas de interese público, puidendo autorizarse alternativamente o uso do espazo público cando se limite a unha área moi reducida, cando non produza un impacto previsible na zona transitada ou que este sexa por un período moi breve de tempo. Igual é que les consideran que vamos ter un poder de convocatoria enorme, que vai ser unha mesa electoral que nin nas mesas electorales de verdade. Efectivamente, pero además creo que a nosa proposta cumplía claramente sí, estes tres elementos, non? Unha área reducida, non producimos un impacto previsible nunha zona transitada, non molestamos a ninguén, non vai en contra do interese xeral da cidade e ademais son 4 horas, por lo tanto un período moi breve de tempo e comprometíamos a deixar o espazo pues, tal cual non lo encontramos limpiño, recollidiño e que ninguén notase que alguén estivo aí cando rematasen esas 4 horas. E polo exposto, pois propónse denegar ao que a autorización de ocupación de dominio público neses lugares o día 24 de maio de 2026 durante 4 horas notifique o interesado e isto é lo que hai. E pois nós non entendimos esta denegación. Entendíamos que nos cumplíamos todos os requisitos, que é bastante arbitraria. Evidentemente, o Concello de Ourense ten unha certa digamos, discrecionalidade a hora de conceder este tipo de autorizacións, pero tamén ten unha serie de obrigas legais e hai leis que están moi por riba dunha providencia do alcalde de Ourense, non? E cando por moito que cumplamos as condicións desa providencia. Faltaría máis, non? Pero bueno, hai leis que están por enriba e entre elas pois está a lei 39/2015 do procedimento administrativo común das administracións públicas, que é unha lei base para todos os procedementos administrativos e que, digamos, que establece todos os procedementos que siguen as distintas administracións públicas a nivel interno, dende sancionadores ata pois esas solicitudes, contratacións, etc. E en base pois a esa lei, todos aqueles actos das administracións públicas, aquelas resolucións que se aparten dun criterio que foi empregado de maneira habitual para solicitudes semellantes, ten que estar correctamente motivada. O que non poden facer é unha denegación xeral, non? É dicir, como hai unha providencia do alcalde que di que temos que priorizar a cesión de uso do espazo público para actividades organizadas polo Concello de interese xeral, aínda que esa mesma providencia, respetando a lei, tamén abre a posibilidade a que se aproben a solicitude para outro tipo de actividades, pois collen eso e dicen, pois de maneira xeral denegamos esta solicitude. Isto non se pode facer así, non? Necesitamos unha motivación máis concreta. Máxime cando nós lle propuxemos tamén ao Concello, cando aínda non se rematase este procedimento e non fóramos notificados da denegación, a posibilidade de adaptarnos aos seus criterios e ás súas consideracións. A posibilidade de reducir o tamaño das pérgolas, de poñer só unha mesa informativa, de cambiar as ubicacións, incluso de reducir, que xa 4 horas por se lle parecía un tempo excesivo, a menos tempo a nosa presenza neses puntos. Razón pola cal, pois, decidimos, porque neste caso nos favorece o dereito, pois recurrir, non, esta resolución e presentar un recurso potestativo de reposición para pedirlle ao concelleiro Fran Lorenzo pois que reconsidere a súa posición porque non está correctamente motivada, non hai unha motivación específica para o noso caso. Mais alá de que no propio informe xurídico hai contradiccións, falase de que o decreto por onde se denega, a través do cal se denega a ocupación do espazo público para o que primeiro pon que foi asinado o día 6, despois pon que foi o día 9, cando realmente foi o día 7, entón hai ata certas contradiccións no informe xurídico que nós evidentemente incluímos na nosa fundamentación para o recurso de reposición. Que pasa? Que o recurso de reposición presentámoslo onte. Sí, onte, efectivamente. Foi onte, verdade? Onte, e non vai ter... Teñen un mes para resolver. Claro, vai ser efectivo para o evento. Exactamente. Pero queremos saber cales son os seus argumentos, porque a administración está obrigada a resolver o recurso de reposición. Entón, queremos saber exactamente a motivación pola cal a nós en particular se nos denega esa ocupación do espazo público e a outro tipo de entidades privadas e de terceiros, pois non.
Correcto. Esa é un pouco a historia, E seguiremos non? informándoos do procedemento do que eles lles dá por responder a ese Sí, recurso, non? correcto. E máis alá deso, manifestar que nos imos seguir facendo este evento e como vamos facer da seguinte maneira. É que mola, Dios, o evento. Eu creo que sí, Mola que pode moito. molar, ainda que sexa polo contido que saquemos de entrevistas, de falar coa xente, oye, de preguntarlle que, claro, queda un ano, pero sabemos quen é claramente candidato de que partidos, aprobamos a xestión de non Bueno, sei quen. sabemos Luis Seara, non? Que foi anunciado que se iba a volver a propoñerse el mesmo como candidato a alcaldía, aínda que isto terán que aprobar, digamos, a Asamblea Local do Bloque, non? Conta, pero sí, Estuvo Ana Pontón por aquí, se non me equivoco. Estuvo Ana estes días. Pontón co tema tamén de anunciar o proxecto que teñen para o rollo do Para o Couto, que Couto, xa sí. non é a primeira vez que falan dese tema. E un cariño tamén a Luis, que recentemente faleceulle o seu pai. Non coñecía, pois. Por faleceulle un cariño para o noso cariño para el. Para o candidato previsible, candidato do BNG. De momento foi o único que anunciou que quería volvérselo. Bueno, quen sabe, Entón, quen sabe. Por lo menos temos a vontade del, non? Que... Correcto. No resto de partidos, a cousa non está de todo clara, evidentemente sí, porque o alcalde vaise presentar el a reelección, non tería sentido outra cousa, pero en todo caso queremos saber a opinión da xente. Vámoslo facer deste xeito. Esas tres zonas vanse manter un pouco nas zonas nas que se vai a levar a cabo, pero vamos ter só unha mesa presencial, unha mesa estática, digamos, que sexa nun sitio onde tú podes ir expresamente a ir e encontrarnos seguro, que serán a modo tenda, que tuveron a amabilidade de cedernos espazo, elas tamén o fan encantadas porque además eses días están colaborando cun dos festivais que se celebran en Ourense, estarán ali e van a estar activas o fin de semana e gustoulles a idea e vamos ter unha mesa para votar en a modo tenda. Super agradecidos a elas, ademais, totalmente. porque bueno, que non era a nosa idea inicial ter que recorrer, digamos, a espazos de negocios privados, pero super agradecidos polo interese que mostraron desde o primeiro momento. Maravilla, que ademais, ahora vos digo, pero tamén van a aportar de outro xeito. Entón ali, quen queira ben votar, bota un ollo á tenda e algo de picar igual tamén hai. As outras dúas mesas van ser mesas errantes, itinerantes, podemos chamar de varias maneiras. A cousa é, se non podemos ocupar o espazo público nun lugar concreto durante 4 horas, pero ninguén nos impide como cidadáns pasear por el, cunha urna na man, pois imos pasear por el, ninguén nos pode decir nada, non hai ningunha instalación fixa desmontable, unha pérgola que era a nosa idea inicial, e en canto mesa, pois, ni nada. Non hai ningunha mesa, ningunha instalación fixa, pois non hai que facer solicitude ningunha ao Concello. Correcto. Entón, vai haber dous equipos de OK, de xentiña que van a estar uns compañeros coa urna, outros compañeros de reporteiros facendo preguntas á xente e basicamente recollendo os votos que queirades emitir. O primeiro punto será tamén na ponte, vamos a facer varios percorridos, sería basicamente ir e vir. Ese vai ser o tema da mesa itinerante, ir e vir desde a zona da Ponte Romana ata o parque da Ponte, esa subida e baixada. E na zona do Couto, vamos a estar por aí, dun punto a outro, movéndonos. E tú virás xente con unhas camisetas violetas movéndonos para arriba baixo, e unha horna na man. Mismo percorrido constantemente. Correcto. A idea é non ocupar o espazo público, entón vamos a transitalo. Transitamos o espazo público, como transitamos esta vida, non? Ao final. No Couto estaremos desde a igrexa de Fátima ata a ponte de Herbedelo. Aí sí, o inicio da ponte do Barbaña. Correcto, efectivamente, esa ponte do Barbaña que vai hacia Juan 23, hacia o Progreso. Por esa zona estaremos. Así que neses 3 puntos nos podedes atopar quen queirades participar. Todo aquel que participe vai levar un anaquiño de merchandising do OK, o que escollades. Teremos pegatinas, pulseiras de Ourensanía da Boa que están moi chulas, ou bolis destes que a verdade que son bastante serviciais. Son bastante serviciais. E todo aquel que vote e nos deixe un correo electrónico, que daremos a forma de deixalo, pois vai ter un agasallo de Mobify, que esta empresa de car sharing, que creo que moitos coñeceredes, vades ter acceso a un monedero de 10 euros só por votar nestas falsas eleccións. O sea, que calquera persoa que vote nestas falsas eleccións, solamente por votar e registrarse neste caso, un correo, vanlle dar os de Mobify 10 euros para que gaste en car sharing. Si con ese mesmo correo se registran despois na aplicación de Mobify, terán acceso a unha conta que xa terá 10 euros de base para probar
probar o servizo, Fantasía, que está moi ben. Oye, podíamos propoñer isto ao goberno de España, digo, de cara ás eleccións, que nos den así un algo por ir votar. En xeral, a Xunta Electoral dice, a ver, Un bolígrafo. que está moi ben, pero, a ver, un algo. Non estaría mal un pequeno boli, un rollo, ainda anima. Bueno, o caso, aparte deso, vai haber 2 sorteos que terán que ver con a Modo Tenda, que tamén participan con produtos, ainda non decidiron cal, queren escoller algo chulo, pero ainda non saben o que. Anunciarémoslo durante a semana que ven. E os de Júpiter Ourense, os que tamén agradecemos moitísimo, como a Movify, pois a súa participación e o seu patrocinio, que os de Júpiter pois dan 2 vales por 50 euros para gastar na tenda. Que están ben. Hostia, están de carallo. Están ben, además que por 50 euros sacas un par de xogos en Júpiter maravillosos, que sabedes que teñen unha comunidade chulísima. Depende que xogos, poden ser 5 xogos ou pode ser un. Pode ser ou ningún. Outro día ningún, ven algún destes de o Arkham, hai algúns xogos en plan, eu que sei, grandes que igual 70 euros vanche un xogo. Sí. Pero bueno, pero seguro que paga a pena, Seguro que sí. E bueno, visitar as tendas sempre é un gozo porque son maravillosos e é un sitio guai onde estar e onde gastar cartos, que comercio local. Entón eso, cada can que vote e deixe o correo podrá ter acceso a 10 euros en Movify e tamén entrar no sorteo de produtos da Modo Tenda e 2 vales por 50 euros en Júpiter Ourense. Tanto a Júpiter Ourense como a Modo Tenda e a Movify, o noso gran agradecemento por participar deste pequeno evento que temos o 24 de maio polas rúas de Ourense. Itinerantes somos, que nos deixamos levar, non? Non ocupamos. Nada, Itineramos. ni con K, ni con C, ni que de ninguna manera. Algo máis, Iván? No, simplemente que eso, que temos unha mesa tamén a modo que a xente que estea polo centro, que se achegue, que entre. E a politicada toda. Por suposto. Que están máis que convidados todos os políticos concelleiros, a militantes, membros das directivas dos partidos desta cidade, das súas xuventudes. Deputados. Achéguense e participen. Mobilicen. No, e compartide tamén que vides votar e que tamén iso pode axudar a que alguén se anime tamén e se achegue nesa mesma mañá. Bueno, importantísimo, que estamos pasando por alto, que evidentemente ese resultado vais a saber. No, claro, ímoslos contar, no, se vos parece, mandamos votar a todos para despois queimar as papeletas Queimar todas. papeletas e sabe Dios, cada un que quede co sentimento de que gañou el. Efectivamente. Que moitas veces hai moita xente que lle pasa eso, que ata que lle saben o resultado da noite electoral. Hasta que pon 99% escrutado e dice, todavía puede Ojito, cambiar la cosa. Cuidado. Esa mesma noite faremos un programa aquí en directo onde faremos o reconto e ensinaremos, calcularemos o resultado tal cal se faría nunhas eleccións normais, unhas eleccións de verdade, polo método DONT, a lei DONT. Correcto. Aproveitaremos para explicarla unha vez máis, porque fórmula. Creo que a fórmula DONT. Xente dice, no, llaméis lei. No, la mía no es una ley, es una fórmula. Fórmula. Disculpen, señores, policía de las leyes electorales. Faremos ese cálculo e aproveitaremos para explicarlo como se fai unha vez máis, porque nunca está de máis. Xa está, ese vai ser o noso evento, ese vai ser o noso día, o 24 de maio. Prometemos que nós ímolo pasar ben e trataremos de pasar ben os demais. Pasar fantástico. Fantásticamente. Na Concellería de Urbanismo de Ourense non sei se van pasar tan ben logo do recurso, pero en calquer caso teño moitas ganas de saber a motivación en base a cal nos denegaron a ocupación do espazo público. Teño ganas xa máis alá do interese do que, o sea, teño ganas casi xa por unha cuestión unha curiosidade humana. Sí, xurídico profesional, que decir, quero saber que argumentos xurídicos ten esta xente, ¿no? Por que Vox sí e ou que non? Es unha gran pregunta. É unha gran pregunta. Eu creo que isto vai ser o inicio do clip. Paréceche? Paréceme perfecto. Oye, Ivanciño, vémonos o 24. Que maravillosa idea tu deches, moitas gracias. É que a veces salgo a camiñar e veñen máis cousas. Ai, pensei que era cagando. Podía ser. Nese caso non o revelarei, vale? Moi boas, iba a decir boa noite, non, moi bo día, moi boa vida teñades e vémonos o 24 pola rúa de Ourense.